Galicia docemente está no mar, en valles e montañas e terras para brañe, en portos mariñeiros, cidades e labregos, cargados de caballos e cargados de frases. Galicia é unha nai, de liña, soñadora, a voz da gaita rixe, a voz da gaita chora. Galicia é o que vemos, a terra, o mar, o vento, pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis afala, se buscas a Galicia, en ti tes catopala.